No outono hai moitas celebracións e unha delas que nos encantaba era o de recoller as castañas para despois facer o rosario. Explícovos. Había moitísimos castiñeiros á beira dos camiños. Entón, como di o refrán, a castaña que cae no camiño é do veciño, pois nos collíamolas e íamos para a casa con esas castañas. Cando chegaba Santos, sempre os nosos pais, o día anterior, na véspera, facíannos o rosario da castaña. Esta facíase con zonchos. Estas castañas son zonchos. Están fervidas en auga, cunhas ariñas de sal e unhas ervas de néveda. Unha vez cocidas, que lle leva preto de 2 horas, hai nas que coar, deixalas a refriar e logo cúbrense cun pano para que lles absorba ben esa humidade. E logo o día seguinte, pois facíannos o rosario, cun fío longo e un pouco groso, íanse intercalando as castañas, como se foran as contas dun colar, e pouco a pouco íase facendo o que lle chamaban o rosario das castañas. E por que o chamaban así? Pois ten unha historia. O día de defuntos facíase o colar. E logo, pola tarde, estaba a tradición, o costume de que as familias acudían ao camposanto e os nenos tamén os acompañábamos. Entón, íamos co noso rosario colgado do noso pescozo, ofrecendo castañas. Tiña un símbolo, e é que por cada zoncho que alguén te collía e o comía, pois era como se fose unha salvación para algunha ánima que estivera, pois digamos que penando por algunha mala acción anteriormente na terra. Xa vedes, vai quedando o rosario. Entón, imaginade que eu collo unha castaña, non teño máis que tirar, e este zoncho xa abríase, vaise quitando o pel e comíase. E isto era, digamos que, un símbolo de salvación para esas persoas que estaban neste lugar.